estás preto de 7.000 actividades na pasada legislatura, fixo posible que hoxe sexa a consellería que oferta o 90% do total da formación do profesorado en Galicia. Da formación de profesorado, un 90% das actividades veñen dependendo directamente da propia consellería, moi por diante do que ofrecen outras institucións como as universidades, sindicatos ou outras. De feito, en cada día lectivo do curso que acaba de rematar, estaban 10 actividades en marcha. Cada día non houve día na consellería ou dentro do curso escolar que non houbera 10 actividades, cando menos funcionando ao mesmo tempo de cara á formación do noso profesorado. En termos de prazas, estamos a cubrir con creces a demanda. Hai máis dunha praza en actividades para cada profesor, en concreto 1,32 prazas en actividades por profesor, fronte ás 1,26 que había no curso 2008-2009. Toda esta oferta supuso un total de 254.607 horas de formación para o profesorado, e o que redundou na emisión de 119.430 certificacións a docentes. Ademais, nos últimos 4 anos concederonse un total tamén de 4.084 licencias para formación a docente, unha cifra que é importante dada, reitero, a situación que estamos a padecer, independentemente que nos hubiera gustado poder ir a máis se hubiera outro contexto económico.